Aberto prazo para licitar os postos da primeira e a terceira planta do Mercado Municipal de Ribeira. Hai 30 días naturais para presentar as ofertas. O Concello de Ribeira vende informar da apertura do prazo de licitación dos postos da segunda e terceira planta do Mercado Municipal de Ribeira. Os interesados poden presentar as súas ofertas nos seguintes 30 días naturais. O prazo de concesión dos postos ou locais será de 30 anos, prorrogable por outros cinco. O procedimento é aberto con multiplicidade de criterios de adxudicación e a tramitación ordinaria. Hai a disposición postos de comercial ou hostaleiro 4 na primeira planta. Un posto de hostaleiro e restauración na terceira planta máis terraza.